Ola, son Mónica Maneiro, directora artística da Fundación Didac, como parte do ciclo de conferencias que estamos desenvolvendo arredor do arquivo Didac. Hoxe vou a falar do nacemento dunha contracultura en Galicia, arte e imaxe gráfica para unha escena independente. Falar de contracultura en Galicia exixe un exercicio de definición en primeiro lugar, xa que se ven, cando falamos de contracultura, estamos describindo unha etapa que xira arredor da década dos anos 70, sobre todo finais dos 60 ata principios dos anos 80, en Galicia xa poderíamos entender como feitos contraculturais moitas das manifestacións artísticas que os artistas galegos no exilio americano desenvolveron durante todas as décadas anteriores. Sen embargo, para referirnos a ese termo en concreto e índonos un pouco ás datas que nos leva á definición, poderíamos decir que hai figuras importantes neste sentido, como pode ser a figura de Raimundo Patiño, que é o introductor de toda unha nova linguaxe para a arte galega, como foi a do informalismo e do expresionismo abstracto, ademais de outras linguaxes como foi a linguaxe do cómic, que é unha linguaxe decididamente contracultural dende a súa xestación. Durante os anos 70, moitos dos artistas que traballaron no ámbito contracultural o fixeron en colectivos artísticos como Sisga, como a Galga, como a Carón, tamén aqueles artistas que se reunían alrededor do Volter en Ourense, pero ademais deles houbo outros protagonistas que estiveron máis alá das nosas fronteiras, moitos deles en Madrid, facendo un traballo interesantísimo que nos trouxo, por exemplo, o que sería a imaxe da nova figuración española, como pode ser Carlos Alcolea, ou incluso en California, artistas como Víctor Moscoso, que fixo pósters, por exemplo, para grupos tan importantes como os Doors.